Miñas señoras, meus señores, se noutros tempos me dixeran que había de chegar este día, se me dixeran que había de ser o que dende a cima da vella acrópole de Tídem había de gritar «Hosanna», eu non o creería. Mais por iso foi. E vede como pasado o noso deserto, xa sona para nós, lonxe, moi lonxe, o rumor das olas do Mar Roxo. Xa temos as táboas da nosa lei e floreceu a vara de Aarón. Xa saímos da casa da servidume, no mes da nova colleita. Xa estamos ao pé de Xordán e as nosas tendas levántanse baixo o ceo da terra prometida. Que alegría, que felicidade, que doce momento este en que sentindo tan preto de nós o rumor e a frescura das augas ben amadas, dentro do recinto dobremente sagrado da cidade, que leva un nome que só ten significado na lingua dos nosos proxenitores, levantámonos no medio dos nosos e falámoslles naquela fala que, aunque case que morta, torna á vida doutros tempos e promete durar por séculos. Na vida dun pobo que a pon sobre o altar diante do que se queiman e a recenden os perfumes sagrados. Que meigo día o de hoxe en que aínda non mortos os fogos acesos en vales e montes en honor do que anunciou a boa nova e arredor dos cales bailaron as súas danza mística os nosos aldeáns. Aínda non apagados todos os ecos e feitos xa os milagres da noite do San Xoán. Esquecen o pasado e só se pensa no porvir tan cheo de esperanzas que comezan a frutificar. Non vichedes no momento en que, morrendo a luz das estrelas e os derradeiros esplendores dos fumes e os ecos das cántigas que dun ou outro lado de Galicia resoan ao lonxe tristes e agudos como os de antigo címbalo? Non vichedes, volvo a dicir, como Venus treme e palidece ante as cores da aurora, sen que entre a noite que se acaba e o día que amañece haxa o máis pequeno espacio? Pois ben, sen querelo, ese é como o noso símbolo, aínda non saídos das tebras da noite, cando xa chega a nós a luz do novo día. Somos de onte e xa estamos en hoxe. Vede que milagre! Coa festa deste día pónselle o selo a victoria alcanzada. Pero antes de que fale dela, deixade, meus señores, deixade que saúde a bella cidade en que ten lugar por primeira vez, a que de hoxe en diante será a festa da nosa nacionalidade, e que ao mesmo tempo a cantos están aquí presentes lles diga: tende ánimo e confiade nas vosas forzas, que non é mester máis para saír coa nosa. E de boa fada facer estas ofertas no día para os nosos, tan cheo de promesas benditas, e boa facelas ao pé das ondas sagradas que nos mandan os seus rumores e as súas frescuras, no medio destes campos cheos de rosas, baixo estes ceos serenos e azuis, onde florece o laranxeiro e o castiñeiro tende as súas bolas cheas de ourizos, e o vento xeme no peiñeiral, e oense as olas que rebentan nas penas da meiramar, e baixa o noso río xemendo, e pasan as nubes, e xuntos vanse os ventos do mar e da terra. Sobre da ara da antiga acrópole, no medio da colina dúas veces sagrada onde os nosos pais oraron e combateron pola patria, e vou gritar: orade e combatede, pois é chegada a hora. Chegou en verdade, dabondo sabedes, como tamén que pasado o tempo dos queixumes non hai outro remedio, se nós somos homes e queremos ser pobo, que lembrarnos do que os alleos nos magoaron cos seus ditos e cos seus feitos. Tempo é xa de que este Lázaro saia da sepultura en que o puxeron e volva ao que foi seu. Pouco fai falta para ilo, pois todo está feito.
O capítulo das queixas medio esquecido, pero vivo e inmarcesible os dos dereitos que nos compren. Os povos poñen decote unhas e outras no libro da súa historia. O que temos que facer é abrilo e ler nel. Nas súas páxinas misteriosas encérranse sempre a lección necesaria. Con só guardar o recordo dos pasados desastres, vinga inflexible os erros do destino contrario. Nelas aprenderán os nosos fillos canto os vellos fixeron polos seus. Cando menos, verán como está ali escrito con letras de sangue e expresado o inmortal desexo que nos animou para chegar ao que chegamos neste momento e levar adiante as nosas reivindicacións. Pode dicirse que neste consentimento do tempo e no constante esforzo dos nosos para facelas efectivas está a súa legitimidade. Delas temos a forza, delas vennos o dereito con que tratamos de ser o que fomos, e sobre todo conservar canto, por unha serie de dolorosas continxencias, veu tan a menos entre nós, que é como se non fose. O primeiro, o noso idioma. O noso idioma, o que falaron os nosos pais, e vamos esquecendo, o que falan os aldeáns e nos achamos a punto de non entendelo, aquel en que cantaron reis e trovadores, o que, fillo maior da patria galega, nola conservou e conserva como un don da providencia. O que aínda ten nos nosos labres as dozuras eternas e acentos que van ao corazón, o que agora oídes como se fose un himno religioso, o fermoso, o nobre idioma do outro lado dese río e lingua oficial que serve a máis de 20 millóns de homes, e ten unha literatura representada polos nomes gloriosos de Camoens e Vieira, de Garre e de Herculano, o galego, en fin, que é o que nos dá dereito á enteira posesión da terra en que fomos nados, que nos di que pois somos un pobo distinto, debemos selo, que nos promete o porvir que procuramos e nos dá a certeza de que ha de ser fecundo en bens para nós todos. Nel como un vaso sagrado en que se axuntan todos os perfumes, achense os principais elementos da nosa nacionalidade, de novo negada e aínda máis escarnecida. Deulle o celta a súa dozura e a maior parte do seu vocabulario. O romano afirmouno, tendo os suevos as inflexións, do noso corazón o acento falagador e os brandos soños e os sentimentos das razas célticas. Un tanto femininos, é certo, pero que se temperan no valor heroico dos seus fillos. Lingua distinta, di o aforismo prolífico, acusa distinta nacionalidade. Digámolo nós tamén, se nos compre, con maior firmeza aínda, e poñamos de nós o que faga falta, para que sexa para sempre esta lingua en consonancia co noso espírito, e feita como a ningunha outra para a expresión dunha literatura tan oposta ao xenio da de Castela como é esta que nós temos. E o tanto, meus señores, que naqueles tempos en que a ximonía castelá imperaba sobre as diversas nacións do Estado español, a poesía galega tan poderosa e extensiva nos séculos XII e XIV emudeceu de todo. Non se oía outro acento aquí que o da musa chabacana, única mostra do espírito literario permitido aos povos escravos. Escravos éramos, en de mal e de peor casta, pois nin siquera sabíamos que levábamos ao pé as cadeas, e xordecíanos a grandeza militar do Estado polo que combatíamos arreo. Non acertábamos a ver, é unha característica propia dos povos dominados, nin a sospeitalo. Semillábamos-nos os ilotas, isto é, pelexábamos e venciamos tan só para que os amos se chamasen vencedores e como tales se enchesen co noso. Cadeiras de universidades, cadeiras de bispados e mosteiros, cumpríalles a eles. Nós non tiñamos nada que ver con esas cousas dos señores, nin servíamos para máis que dar e manter soldados e mariñeiros. En todo o século XVI e XVII non tivemos máis que un poeta, sequera fose tan noso que nos seus versos oense aínda os xemidos da patria, e sentense as súas inmortais tristezas. E máis dalle dereito ao noso amor o ter tomado por seu un asunto nacional, e aínda que en lingua estranxeira, como el mesmo di,
obedecendo os sentimentos dos seus. Aquela Inés de Castro, de Cuello de Garza, tan filla de Galicia que ata tivo as súas inmortais desventuras. A que naceu a 2 pasos daqui e ven da sangue 2 veces sagrada por ser do país e ser da dos primeiros. Deulle argumento da Nise lastimosa, traxedia da que os seus coros teñen a serenidade e ata a fatalidade das traxedias gregas. O que coñeza a historia da nosa literatura entenderá ben pronto o por que o escolleu un asunto que toca, como quen di, o corazón da nosa terra. Pois se uns din que por ser el dos de Castro e outros que por tela tomado de autor portugués, nós debemos dicir que por ser cousa do seu sangue e da súa patria, e tamén porque aquela fermosa roiva encheu coas súas vaguas e coa catástrofe o mesmo é a historia que as tradicións galegas, constituindo un asunto de todo lendario e patriótico. Non parece senón que a alma de Galicia recibira o golpe que feriu de morte aquela súa filla, das poucas que, pola súa fermosura, merecía xa ser muller e nai des reis. Tanto é así, tanto como veu ao seu tempo, que o doloroso episodio perpetuouse nos nosos recordos e, quizáis, na literatura popular. Non se esqueceu dela a musa culta, os mesmos Xoán Rodríguez de Padrón, no seu Siervo libre de amor, contou despois de pasados máis de 100 anos. Por certo que sendo para nós o episodio de Inés de Castro nos Lusíadas un dos cadros máis fermosos e patéticos que un poeta pode concebir, tanto que o poño ao lado daquel en que o divino Dante contou os amores de Lancholoto e da súa doce amiga. Achámolo xa no Siervo, disposto, sentido, expresado, aínda que brevemente, por tan nobre modo, que as inmortais estrofas de Camões parecen ser eco daquela narración e tomar delas as cores necesarias para ferir as cordas do corazón humano. Sabedes por que foi isto? Non é de fixo que o gran poeta lusitano tivese lido as páxinas do noso trovador, senón outra cousa superior, a voz do sangue e o rincón onde un foi obedecendo Camões e Rodríguez de Padrón os sentimentos innatos no seu pobo e na alma que Deus lle dera, non puideron escapar á fatalidade da expresión. Ademais, quen sabe se con un espírito que hoxe non entendemos de todo, respondendo ás tradicións que levaban a don Fernando de Traba a combater pola liberdade de Portugal, a don Paio Correa, ben preto de Aquinado, a conquistar os Algarves, a Xoán de Andeiro, o conde de Camiña e os nobres de Galicia que o deixala terra irense a Portugal, quen sabe se ambos os dous poetas fiéis a esa tradición e sentimento entendían que aquela encantadora muller puido ben ser lazo de unión entre os dous povos e que a súa morte partira para sempre, o que quizades fora mellor que non se separase, o que apareceu xunto nos cancioneiros galaico-portugueses da Vaticana, o que a alma popular levou dun ou outro confín, sen que poida dicirse pola fala, nin polos sentimentos, nin mesmo pola historia, en que lugares tiña florecido o trovador, se baixo os da bella Galicia, senón no novo Portugal? E este último trazo ben importante é que merece maior recordo, pois a alma do noso pobo late forte e pura e sincera na composición popular mellor que en ningunha outra. Pois ben, vede os romances portugueses e notaredes que son como os nosos, semellan 2 gotas de orballo que tremen nunha mesma rosa, veñen dunha mesmas fontes nacionais e son tan iguais na fala como nos sentimentos que expresan. Ás veces ata se complementan. Os restos do romance no Figueiral Figueirido, restos a súa vez da epopeia máis por completo galega, e que coñecemos porque a erudición portuguesa non a conservou por simple curiosidade literaria, teñen na nosa tradición oral, como a quen di, a súa consagración, pois gardounos outro fragmento, quizáis o máis importante e máis tradicional e máis conforme co xénero deste pobo.
porque nos presenta a muller, como nos poemas xermánicos, combatendo polos seus e por ela tamén. Ai, que doncela valente ten o seu servizo o rei, di o romance, conforme coa historia, aínda que sexa escrita por estranxeiros que por boca do francés Froissart atentan carsase, é o que posto en romances equivale a porque habedes de saber que as mulleres en Galicia son fortes e de gran valor, tan grande ou case tanto como os homes. Vede polo mesmo, meus señores, se podemos dicir con verdade que nunca, nunca pagaremos aos nosos irmáns de Portugal o que nos conservaran estes e outros recordos, e sobre todo que fixeran do noso galego un idioma nacional. Mais afortunado que o provenzal, encerrado na súa comarca onde algúns se compracen o torto, ao meu entender, en por o verde das nacións do porvir. Oirase sempre a lingua que falamos, que vamos esquecendo e que de novo tendrá a vida que merece, se é que temos conciencia dos deberes que por propia vontade nos impuxemos. Na Asia, na África, na mesma Oceanía falarase ao lado das que coñece o mundo europeo e dominador. Deus que nos castigou tanto, deu-nos esta gloria. Coa lingua temos así mesmo unha literatura e, sobre todo, unha poesía particular. Hai quen di que non é certo, porque eles o saberán, pois, en canto a nós, fartos estamos de saber o contrario. A nosa poesía ten por musa o sentimento, mentres que a da España central e meridional, só a imaginación. Vede que diferencia tan esencial. En todo sucede o mesmo. A nosa poesía ten a nota humana, a nota moderna, e tena de antes de agora. Non morre polas filis e as amarilis, nin se encanta coa estranxeira palma de tan pobres ornamentos, que só poden ser admirados polos que non coñecen outra que se resista ás durezas do sol e da terra en que aquela se cría. Ama o home aquilo que o rodea dende a infancia, só por iso pode o árabe acharse contento da súa palma, como o habitante do pobo do seu dique. Mas non é posible negalo. Esta terra aínda xunta por verdadeiro milagre xeolóxico das illas británicas ten como xa fixeron notar os sabios unha flora e unha fauna europea. E posto que dades, como é xusto, tanta importancia ao feito da raza e do medio ambiente, confesade que se o home vive na terra que lle compre, se a raza ariana que aquí fixo o asento e seguiu o país, o home destas terras é por enteiro europeo. Eu, en verdade, pola xente de quen ven, polas irrupcións que sufriu, eu en todas as ordes, pero sobre todo no intelectual, brillan aquí os fillos desta terra nos traballos e do pensamento. Non son como os que visten con fermosos roupaxes os conceptos alleos. Ao revés, aquí traballa o seu home, o seu mel, no propio cortizo. Poderán os demais vencelos no brillo, pero non na profundidade da doutrina. É cousa de notar que o modo do filósofo que saca de si todo o seu, así o noso poeta é o que ten en si, eleva como unha fatalidade na súa alma. É poeta subjetivo, palabra que parece feita tan só para designar con outra contraria. Os poetas que nada teñen de seu máis que a expresión do exterior, porque a verdade é que o poeta subjetivo é tal, en tanto fala do que ten en si mesmo, e é obxectivo, en canto pode dicir co latino que nada do que toca o home lle é alleo. Así, meus señores, os escritores portugueses modernos non lles custou nada ser do seu tempo, mentres que os de Castela e Andalucía, tomando o exterior por causa primeira, describen pero non senten, pintan pero non penetran no íntimo, en fin, toman por realidades as sombras que os envolven. Os nosos poetas modernos foron os primeiros que sentiron expresar unha nota humana. Hoxe mesmo están seguindo o camiño que lles mostrou aquela santa muller que foi nai dos meus fillos e de que quen está tan cheo este meu corazón.
Non dubidedes desta verdade por máis que vos digan. Que non nos negaron e negan os mesmos que toman as nosas justísimas queixas por agravios ou por nonadas. Neste mesmo instante chegan ata nós as máxicas palabras dun dos máis grandes oradores deste século. Pero chegan non para animarnos, e si para maldicirnos. El, que sempre tivo palabras de consolo para os humildes e para os perseguidos, fixou sen dúbida algunha, porque é daquelas terras en que de antigo a lei do Corán, máis que palabra divina, é unha espada. Cree ou morre, se lles dixo, eles din o mesmo. A unidade dura, salvaxe, invasora ou a morte. Ben se ve que niso o home da Bética, da cartaxinesa, é dobremente semita pola raza e pola lei e modo de concibila. Despois xa de ora aquela divina elocuencia de seu manto de ouro da paixón que a enxendra e do acento cadencioso que lle presta, e decídeme se as súas palabras non parecen mellor que escritas polo dedo de Deus no ceo das nosas montañas, esculpidas coa punta da cimitarra. Pensade así mesmo que nos parecerá a nosotros dobremente xermánicos e libres a autoritaria sentencia breve, chea de desdéns, ao mesmo tempo sibilítica, e que se por vir do grande home do Estado tanta importancia, foi pola contra pronunciada sen tomarse o traballo de dicirnos para qué. Non define nin combate, mas trátanos a maneira musulmana, co seu desprezo mentres non lle chega o tempo de ferirnos de morte coa súa espada. Pero vede que grande contradición. Amando a liberdade enténdea de modo que para el a unidade do Estado é Deus inmortal. Chegarse ao altar en que esa divinidade ten asento e el sirve como sumo sacerdote equivale a maior profanación. Estende as mans e condena, coa mesma indiferencia que nos falamos do seu Almanzor, fillo da tribo, e que tivo por suprema felicidade a auga da cisterna, así el dos reis Garcías que di espectros da Idade Media. E iso que cando menos eran de sangue superior e combatían por Cristo. Non parece senón que el e os seus botan de menos a compaña daqueles homes e as súas ficticias civilizacións que non saben perdoarnos que os redimísimos do seu cativerio e lles déramos unha lei e unha población europea. Verdadeiramente, téntanos a que lles repliquemos. Le da historia, ela vos dirá o que fomos e o que somos, e que non hai en todo hilo as simples coincidencias dialectais de que nos fala, senón realidades endogénicas que non é posible descoñecer e menos negar. Cando vos vemos, homes do mediodía, cando vemos as vosas mulleres en que a raza semita puxo a súa inmutable e monótona beleza, cando sentados na beira do Mediterráneo e á sombra da estranxeira palma oímos as cancións feitas para soar ao longo do deserto, cando entramos na vosa casa, vivo trasunto da tenda do pastor bereber, entón é cando se fai patente para nós o perpetuo conflito en que, en todas as ordes, vivimos convosco. Na religión, na arte, na lei, a lei nosa porque sodes libres, somos alleos os uns aos outros. Que máis? Na mesma familia que onde persisten con máis forza os trazos fundamentais de cada pobo, aparecedes tan diversos de nós como a familia semita o é da ariana. Non está ben que vos botemos na cara, pero que facer se acabades de pronunciar que como unha inxuria e como unha ameaza a definitiva sentencia? Do alto do voso Sinaí gritaste de nos: «Laxate ogni esperanza», cando Tarif entrou nas cidades da Bética, dende onde o chamachedes coas vosas voces e lle abrichedes as portas coas vosas mans, ben dixéchedes que a lei de Cristo cedería a do Corán. E xa sabemos o que pasou. Nunha solla causa tedes razón. Non,
Non é posible que o Estado español pereza, nin que se creven os seculares fundamentos en que descansa. Nós que o fixemos con noso sangue e con 7 séculos de combates, non seremos nunca reos de parricidio. Nunca pediremos máis que a liberdade que nos quitaxedes so pretexto de facernos libres. Finxides creer que tras da palabra autonomía se esconde o feito separatista, mas non é verdade. Sequera non baste dicírvolo todos os días, repetirémolo de novo. Non, as distintas entidades nacionais que hoxe viven aquí baixo un mesmo réxime non tratan de maneira algunha de separarse unhas das outras. Ao contrario, queren unirse aínda máis, aínda que con máis doces lazos dos que os durísimos con que tedes atadas as provincias coa capital. Non lles place que, parodiando a Danton, digades nunca que os de Madrid son os seus lexítimos representantes. Polo demais, ben sabedes que non tratan de se constituir en estados independentes, aínda que o foron xa, procuran tan só que os teñan e conten como estados nacionais incompletos, que vivindo baixo unha mesma man e bandeira, seguen a súa lei, conservan os seus costumes, falan a súa lingua e non ven acabarse todo o seu baixo o peso da centralización, esa nova praga que veu a sustituir no mundo moderno con nome de liberdade, a liberdade mesma. Certo que acostumados, como a vos achades, ás facilidades dun poder que ata e desata segundo lle prace, temedes non sei que perigos para a patria que decides amar tanto, como se nós non amásemos. Pero a verdade é outra. Vindo a doutrina regionalista a introducir no réxime do Estado unha nova organización, téndela por contraria, só porque non vos permite seguir na vosa indolencia e rutina. Decides vos fillos das novas correntes e non vos atrevedes a fiarvos delas. Ben vemos que o que vos temedes non son os perigos de que nos falades, senón o traballo que vos ven, non a disminución do poder do Estado, senón a do voso poder. Sinto na alma que en momentos como este, en actos feitos tan só para falar de causas apracibles, teña que molestarvos con tales reflexións. Dóiome sobre todo polas donas que me escoitan e que quererían mellor escoitar outros acentos, ver pasar outras imaxes máis gratas e risoñas, e que, a maneira que neste val fermosísimo os ventos da mañá murmuran e deixan os seus misteriosos segredos no seo das rosas abertas, lles dixesen algo do que teñen no seu corazón e nos seus pensamentos de todos os días. Mas que facerlle? Vendo alto a ameaza e non era para deixala pasar. Dende a tribuna que hoxe nos dá o amor que sentides polas cousas da terra, estas miñas palabras teñen máis eficacia. Vayan, pois, a dicirlles que non estamos dispostos a soportarlos de que o día do xuicio. Queden na súa paz, pensen que o seu califato non há de término. Nós somos outros homes e vamos dereitamente ao fin proposto. Non nos han de deter as ameazas dos que no nome sagrado da patria excomungan os nosos ideais. Aquí, nesta terra con límites naturais, con raza, con lingua e historia propia, aquí onde é tan perseverante a fidelidade con que guardamos os recordos do que podemos chamar o noso paraíso, aquí, señores, nin importan nin poñen medo as ásperas palabras dos que se din nosos amos, e que teñen en conta que, canto máis sufridos fomos, máis dereito temos a non seguir sufrindo. Tanto máis fixemos o que lles praceu, tanto máis dereito temos a facer o que nos prace, que tanto, en fin, gritaredes que é xa hora de que a nosa voz pase por riba da vosa. Dito isto, calemos xa, e non pensemos senón no que nos compre. Abramos as nosas almas aos novos pensamentos e deixemos chegar o aire que trae as mudanzas certas. Pensemos que non é en balde temos en Galicia os restos daquel celeste guerreiro, inimigo da xente de Mahoma. Homes europeos, homes de Cristo,
A vitoria está por nós. Os homes do Corán, os semitas que aínda erran como sombras polas terras de España, só importan porque son un perigo e un estorbo. Xa dixen.